Comezou como unha afección ligada á súa paixón de sempre pola pesca, acabou converténdose nun oficio. Hoxe, Alejandro Portela, veciño de Sandiás, é o único artesán recoñecido por Artesanía de Galicia que se dedica á fabricación artesanal de ganas de pescar. A pesca forma parte da vida de Alejandro dende neno, daquela xa percorría os ríos cos seus pais, nunha afección que na súa familia pasa de xeración en xeración. Pescar peixes cos meus pais, aí ao río Limia, a Xinzo. Non recordo, a verdade, nin os anos que tiña. Eu acórdome que miña nai ríase moito porque eu collía sempre máis peixes. Hoxe a pesca con mosca é a súa favorita. Busca sobre todo esa calma que atopa no río, aínda que este verán a seca está a poñerllo máis difícil. Quitar unha troita hoxe en día, que é o que pesco, pois gústame, pero esa serenidade, esa calma que dá estar no río, pois quizás sea o que máis me chama a ir un día tras outro. O que se sinte ao pescar unha troita cunha mosca túa, pois xa é algo espectacular. E dixen, pois, pescar con unha caña miña, pois xa ten que ser outro nivel. Un amigo regaloulle a mesa coa que comezou a montar canas. 2 anos despois, Alejandro é o único artesán recoñecido por Artesanía de Galicia nesta especialidade. Non hai dúas iguais e todas exixen precisión desde o primeiro paso, localizar e eliminar a chamada espina do carbono. As láminas van enrolladas e hai unha parte na que quedan superpostas as dúas puntas da lámina de carbono. Entonces, esa parte é a máis grosa, a espina lle chamamos, e hai que sacarlle a espina moi ben. Se sacas a espina mal, despois a caña vai funcionar moi mal. A montaxe leva unhas 2 horas e media, aínda que o proceso completo é máis longo polos tempos de espera. Emprega carbono de calidade e dá forma aos mangos con cortiza portuguesa, canas únicas que custan entre 250 e 600 euros, segundo os materiais. Disfruto o proceso no que vou facendo a caña, pero cando teño unha caña acabada, a vexo e a collo na mao, e esa satisfacción que se sinte, pois, eso é espectacular. Do río Limia da súa infancia ao seu obradoiro de Sandiás, a paixón segue sendo a mesma. Agora a ferramenta para volver ao río leva tamén a súa pegada.